Con todos vostedes, a Toupiña, que quería saber quen lle fixera aquilo na cabeza. Cando un día a Toupiña asomou a cabeza por entre un montón de terra para ver se xa saíra o sol, pasou aquilo: era redondo, amarrón, parecíase ao chisco a un chourizo e o peor de todo, cáelle xusto na cabeza. Fuches ti quen me fixo esto na cabeza? Preguntoulle o pomba, que nese intre pasaba voando por alí. Eu non, porque eu fago así, contestou. Fuches ti quen me fixo esto na cabeza? Preguntoulle o cabalo, que pacía no prado. Eu non, porque eu fago así, contestou. Fuches ti quen me fixo esto na cabeza? Preguntoulle a lebre. Eu non, porque eu fago así. Fuches ti quen me fixo esto na cabeza? Preguntoulle a cabra. Eu non, porque fago así, contestou. Fuches ti quen me fixo isto na cabeza? Preguntoulle a vaca. Eu non, porque eu fago así. Fuches ti quen me fixo isto na cabeza? Preguntoulle ao cocho. Eu non, porque eu fago así, contestou. Fóstedes vós que me fixestes isto na cabeza? Estuvo a piques de preguntar de novo, pero ao achegarse viu que eran dúas moscas gordas e negras que estaban comendo. Por fin alguén que me pode axudar, pensou a toupiña. Quen me fixo isto na cabeza? Preguntoulle axiña. Non te movas, zoaron as dúas moscas e logo despois dun anaco dixeron: Esto está claro que foi dun can. Por fin a toupiña sabía quen lle fixera esto na cabeza. Xan Pedro, o can do carniceiro. Veloz como un raio, gabeou pola caseta de Xan Pedro e feliz e contenta a toupiña volveu a desaparecer na terra.